A campaña do noso mellor en galego pon en valor marcas que etiquetan na nosa lingua. Empresas que demostran que o galego non é só unha forma de falar, senón unha maneira de presentarse no mercado, de contar unha orixe e de transmitir confianza. Consumir produtos etiquetados en galego é apoiar a quen traballa a terra, a quen transforma con coidado, a quen crea emprego e leva Galicia con orgullo polo mundo. Porque cando escollemos o noso, axudamos a manter vivo o rural, a nosa lingua e o futuro da nosa terra. Alén do Val, no Rosal, representa unha aposta firme polo territorio e polo produto propio. A súa etiqueta en galego reforza a autenticidade e converte cada produto nun acto de compromiso coa economía e coa identidade do país. Pois este proxecto naceu sobre o ano 2004, unha idea de un grupo de veciños da zona do Rosal que decidiron un pouco apostar por unha froita tan singular que se coñece só na zona do Baixo Miño, que chegou a esta zona de casualidade e decidiron poñela en valor como un produto potencial para chegar ao mercado. E a partir de aí, pois, desde as primeiras plantacións hasta o día de hoxe, se foron dando pasos para dar a coñecer o Mirabel, que a día de hoxe pois, é unha froita demandada máis de temporada e produtos transformados dela cada vez pois, hai máis interés, non? Por casualidade da vida, o sea, ao final o Mirabel chegou ao Rosal das mans de José Sánchez García, comprobou que é un árbore que se implantou perfectamente aquí e como é unha froita tan delicada que só está 15-20 días no mercado, pois foi unha froita que se foi quedando a nivel local. Cando produce moito e a xente pois facía o que podía con ela, moita se estropeaba, e cando produce pouco, pois nada, se apañaba o que había e punto, pero sempre foi unha froita que como ten unha durabilidade tan corta, se queda no pueblo e ten a súa dificultade para salir fora, para comercializar, porque ten un plazo de vida moi cortiño, non? O Baixo Miño que ten a riqueza de que non hai exceso de temperaturas e hai moita auga, non? E hai unha terra fértil. Entonces, calquer tipo de cultivo que se implanta aquí se adapta perfectamente. Entón, é unha zona moi verde, que foi unha desas cousas que a José Sánchez García, que era soriano, cando chegou ao Baixo Miño e descubriu todo o verdor, que había gran cantidad de hortalizas, que había moitas froiteiras, de que moito do produto, incluso que non se aproveitaba, se estropeaba. Iso foi o que el, como persoa innovadora, decidiu facer a primeira conserveira de vegetais e facer as primeiras transformacións para ter produto durante todo o ano, non? E un deses produtos que traballou pois, foi o Mirabel e foi pioneiro neso. Facemos unha media de madurez por finca e cando chega ese punto que nos consideramos idóneo para sacar o mellor produto, empezamos a recolectar. É lógico que hai que ir rápido porque é unha froita que cando empeza a madurar, madura toda moi rápido. Entonces aí é o momento clave da empresa no que decides canto ou que fincas e que cantidad recolles, canto vendes en fresco e canto utilizas para elaborar os produtos transformados. Sempre desde o principio o plantexamento era ir un pouco en contracorriente, non? Aquí no Rosal nos anos 80-90 era unha zona punteira na produción de horta, pero está moi enfocada a unha agricultura moi intensiva, dependente de produtos químicos de síntesis, non? Eso foi levando tamén ao deterioro ambiental, a un incremento de costes de produción, baixada de precio dos produtos no mercado, fixo que unha parte dos agricultores se foran desactivando do medio rural. E entón nos viñamos como un pensamento de que é posible facer un modelo de agricultura diferente, no cal volvamos a recuperar técnicas dos nosos antepasados co coñecemento actual de hoxe e mellorar os procesos agrarios e ser capaces de demostrar ante o resto, no, de que sí que se pode producir dunha maneira sostenible, ecolóxica, mantendo un paisaxe, intentando manter a vida do solo e, sobre todo, máis importante, e o que queríamos é sacar unha froita que se pudiera consumir directamente do árbol sin ter que esperar un plazo de seguridade, sin ter que lavar a froita, o sea, que pudiera ser un produto de consumo con total garantías para o consumidor. Actualmente a empresa Mirabel do Rosal manexa sobre 2 hectáreas,
É unha empresa familiar e manexamos entre uns 20.000, 25.000 kilos de froita que, dependendo un pouco do mercado, pois unha parte vai dedicada a fresco e outra parte vai dedicada a produtos transformados diferentes para darlle valor á froita e ter unha capacidade de venta maior durante todo o ano no mercado, non? É unha estrategia comercial. Non só a empresa quere vender o mellor produto e en máxima calidade. Son dous produtos de moi boa calidade. A marca Lendoval está enfocada a un nicho de mercado gourmet ou pensado no que se cuidan moitísimos detalles, no formato, no envase, para unha finalidade de un regalo, abrir en momentos puntuales, darlle aí un valor moi importante ao que o produto e ao envase. E a marca Biobel pois sigue sendo unha marca de calidade, o que pasa é que está pensada máis para o día a día, para un mercado onde os precios pois, van todo moito máis axustado e para calquer tipo de familia pois, se permite un pouco pois, consumir produtos de calidade, neste caso de produción ecolóxica. O 12 de Mirabel xurde pois, bueno, un pouco na idea de diversificar a nosa gama de produtos e, bueno, imitando o marmelo, que é moi típico consumir con queixos, no? Pois, por que non? E sabendo que tamén aquí na zona pois, se facía con mazán, no? O 12 de mazán, bueno, pois lle demos voltas para que tamén é posible facelo con calquer tipo de froita, no? Entón, neste caso, pois o 12 de Mirabel pensábamos como unha alternativa a maiores. E cales características que ten? Pois que non é tan grumoso como o marmelo, é moito máis suave e ten o sabor do Mirabel que é moito máis sutil. Entón, este foi o produto que lle enganchou a Joan Roca, no? Cando nos deron o premio ao mellor produtor sostenible, que foi un dos nosos máximos galardóns, no? E cando un cociñeiro de alto nivel valora unha empresa, unha pequeniña empresa que fai un produto diferente e despois escolle un dos produtos para elaborar unha receita, pois ele escolleu o 12 Mirabel para incorporalo nunha receita. Bueno, elabora un timbal no que utiliza unha carne de porco, un secreto de porco moi seleccionado tamén, dunha dehesa de Extremadura. E non hai un produto que consideremos estrella 100%, porque ao final, facendo as medias das ventas, vas vendo que hai unha media de venta moi parecida entre os produtos. Que sucede? Que hai momentos no que vendes máis un produto, no? Estou pensando mellor nos Mirabeles en almíbar, no Nadal, pois ten unha venta maior, e a mermelada ten unha rotación continua máis ou menos todos os meses, no? Pero se faz a media anual, ao final acabamos vendendo os produtos máis ou menos unha media por igual. Está claro que o máis fácil para vender é a marmelada porque é un produto de consumo máis habitual e máis fácil. Pero, en xeral, pois, todos os produtos funcionan bastante ben ao longo do ano. Bueno, seguimos traballando en innovar. Está claro que sempre é moi positivo sorprender os consumidores habituais da nosa marca con cousas diferentes. Entón, eu creo que agora vamos a seguir traballando, pero por sobre todo mermeladas con sabores que complementan ao Mirabel, e xa temos feito algúns exemplos e vamos a tirar por aí como unha estrategia máis para enriquecer a nosa gama de produto e que ao mellor os consumidores queiran probar algún produto diferente no que tamén se utiliza o Mirabel como unha alternativa máis de consumo. A marca Lendoval se comercializa a nivel de toda España, non? Nos contamos con a distribución a nivel Galicia e despois o Club do Gourmet do Corte Inglés pois é o que nos fai estar presentes en todas as provincias importantes de España, non? E despois a marca Biobel, que é a marca de gran consumo, pois está presente solamente en Galicia e a través do Grupo Gadis, que foi a que a incorporou rapidamente no momento que descubriu que era un produto galego que estaba elaborado con produto 100% galego e con froita 100% galega, pois lle deu un espacio rápido para incorporar e ademais é a primeira mermelada que incorporan que, como ben digo, pois ten un 100% de froita galega, non? Claro, porque ao final detrás de cada produto que está no mercado e que cada consumidor compra, detrás pois, hai persoas e hai unha empresa que
que ao final pues, tamén nos gusta transmitir onde estamos, que facemos, que pensamos, ¿no? E entonces, bueno, si xa facemos un produto ecolóxico, un produto de calidade, e se ainda por riba, pues, transmitimos de que está feito en Galicia, eu creo que é un reclamo a maiores, ¿no? Entonces estamos transmitindo tamén que hai un orixen, que hai un lugar donde traballamos, que tamén somos moi transparentes e que estamos abertos a que nos visiten para poder transmitir toda a nosa filosofía de empresa, que somos, que facemos, a onde queremos chegar. E entón creemos que etiquetar en galego eso lle dá un extra ao produto para identificarnos tamén con unha posición no mapa, ¿no? O galego marca Galicia porque é a nosa identidade como cultura, ¿no? Entonces todo o que vinculemos ao noso idioma estamos transmitindo unha forma de vivir, un lugar, unhas condicións climáticas e unha característica no produto final. De tal maneira que o produto galego en calquer parte do mundo, ¿no? ou en moitas partes diferentes incluso de España é moi valorado, ¿no? Eso quere decir que sempre desde Galicia, polas características que ten, sempre se sacou produtos de moi boa calidade. Entonces, ao final, indirectamente, pues, todo o produto galego sempre é moi valorado, ¿no? Sí, porque ao final dar un eslogan ou unha marca de calidade que leve o nome Galicia Calidade, si ao final se utilizan textos, ¿no? e palabras en galego, estás sumando, ¿no? Estás facendo que ao final o consumidor sí que identifica e non é necesario que vaya noutro idioma, ¿no? Ao final é unha maneira de identificar un lugar, unha marca e un idioma. Unha empresa que vende engloba todo tipo de posibles consumidores, ¿no? E se tú tes un porcentaje de consumidores que é consciente, que está interesado por un produto galego ou que vai etiquetado en galego ou que eso é un motivo máis para darlle un extra, tú tes que facelo porque é un nicho de mercado que non podes deixar de perder, ¿no? Hoxe en día as empresas non poden perder ningún punto de venta ou ningún porcentaje de consumo porque ao final é o que lle está dando vida ao negocio. Entonces, solo con que saber de que sí que existen consumidores que son exigentes neso, eu creo que é importante que as empresas tamén nos adaptemos a eso, porque o resto dos consumidores que non o valoran, se lle gusta o produto van a comprar. Pero se tú estás traballando tamén esa liña estratégica, pues tamén vas a conseguir que ese tipo de consumidor tamén te compre, ¿no? Claro, a responsabilidade social corporativa, polo menos na nosa empresa, engloba un pouco todo, non se pode definir con moita exactitud, simplemente dependendo da actividade que tenga a empresa, pois aí ten que buscar bueno, que elementos máis próximos poden ser interesantes de apoiar, ¿no? Por filosofía. Entonces, bueno, nos como empresa agraria, pois sí que nos gusta moito pois, a sostenibilidade, o medio ambiente, cuidar o territorio. Entonces, en todo o que estea relacionado con eso, vemos sintonía e creemos que é moi importante traballar con entidades que colaboran sobre todo na conservación do entorno, ¿no? Vemos que hai sintonía e calquer tipo de actividade que vaya moi enfocada con manter o paisaxe, con cuidalo, con evitar generar residuos, pois aí está o noso enganche coa rentabilidade social corporativa. Seguramente hai máis que se me escapan, pero como filosofía de empresa entendemos que esa é a nosa relación perfecta para seguir vendendo que producimos, que cuidamos e que o noso entorno e o noso territorio é moi importante para o noso traballo, ¿no? Claro, porque ao final nos temos que diferenciar do resto de empresas que ao final seguramente son moi competitivas e en precio, en mercado, pues, non somos capaces de chegar a esos precios, ¿no? Entonces, ao final, as empresas galegas temos que transmitirlle ao consumidor galego de que se estamos aquí é porque nos están comprando, ¿no? E se ao final estamos transmitindo de que somos Galicia, somos cultura e temos un produto de calidade, pois é unha maneira máis de que o consumidor se sinta cómodo, ¿no? Cando compra un produto galego, ¿no? E incluso se ten visitantes ou vai a facer visitas a outros familiares que estean fora de Galicia ou xente que non coñece o territorio, pois está moi ben que leven un produto galego porque así tamén están transmitindo
¿no? Identidade. E iso eu creo que o importante é no que temos que traballar as empresas agrarias, ¿no? En fomentar os nosos produtos agroalimentarios, pero destacarnos e diferenciarnos do resto, ¿no? Sí, porque ao final estás diferenciando, ¿no? E a estrategia conforme un viño, pues, por exemplo, de La Rioja a un viño galego, pues lle estás dando, aparte que hai unha denominación de origen que se identifica localidade, estás transmitiendo algo que é propio, ¿no? Entón, eu creo que de cara aos consumidores tamén lle interesa averiguar e saber que características ten ese viño dese lugar, como vive esa xente nese entorno, ¿no? Entón, é unha maneira de transmitir singularidade, ¿no? E eu creo que o idioma é un elemento máis a maiores. Bueno, eso é un tema bastante delicado porque manterse no rural, ¿no? Coas súas dificultades, cando estás no rural e tes que mover produto, levar produto a determinados sitios, se estás afastado, non estás nos centros, nos núcleos, tes sempre un extra, un engadido, ¿no? Ao final é cuestión de posicionarse no mercado e que salga todo ben, que as estrategias funcionen, que se comercialice, se a empresa genera, pois ao final sempre, ¿no? Te vas a poder permitir vivir no rural. Aquí a cuestión está cando os pequenos negocios van funcionando pero non generan ese mínimo para seguir traballando e funcionando. A clave é que as persoas poidan manterse no medio rural en todos os sentidos, ¿no? De que poida haber xente, que poida haber actividade e que surdan a empresas. A administración pública é que ten que buscar estrategias por onde quere ir, ¿no? Por onde quere ir coas zonas rurales e se quere manter vida no medio rural, está claro que a xente do rural ten déficit con respecto a xente que vive nas cidades, ¿no? Por servicios, por moitos motivos. Entonces ten que dotar de certos mecanismos, ¿no? De certas estrategias ao medio rural para que pequenos empresarios, pequenas ideas agrarias, poidan ter un apoio extra que faga que se poida manter, ¿no? Entonces, ao final, sí que o aporte público que entenda que si pequeniñas empresas están funcionando no medio rural, quere decir que vai haber vida ao redor desas pequeniñas empresas, porque as pequeniñas empresas necesitan materias primas, porque as empresas traballan persoas que ao final van a ter fillos, ¿no? Entonces, eso é un conxunto que ten que engranarse e a administración pública ten que ter clara que eso é algo que quere traballar e fomentar, ¿no? Entonces, as pequeniñas axudas ás empresas, ¿no? Estou falando, pues, non sei, de diferentes formas que faciliten que pequeniños empresarios se instalen, ¿no? E se manteñan, é clave para un tecido rural vivo. Eu creo que é moi importante que os consumidores galegos se den conta, ¿no? De que consumindo produto galego están favorecendo indirectamente pues, que a economía galega cada vez sexa máis forte, porque é unha maneira de primar que productores, empresas, ideas, ¿no? Salgan adiante e que a veces a hora de comprar e a escoller produtos, pues a ver unha subida de precio ou a compatibilidade de precios que non son iguales, por que non apostar a veces por un produto galego, ainda que sexa un poquinho máis caro, pois a veces, bueno, é un motivo máis de apoiar, ¿no? a nosa economía. Entón, eu creo que, ainda que non sea o 100%, na cesta da compra, cada vez que se vai ao supermercado, sempre se debería incorporar ou primar, ¿no? por produtos galegos na cesta da compra. Ben sexa, non neste caso do Mirabelo marca Lendo Valo Biobel, sino de moitas empresas que hai en Galicia que son pequeniñas, que teñen actividade no rural e que ao final son produtos de calidade.